vida á beira do bosque omnipresente. Fe, calma, Castelao, curros, Cunqueiro, cultura, celebración e culpa. Unha conciencia céltica do cosmos. D. Difícil é definir esa dor. Dobregar o destino e facer que o desexo siga sendo útil. Diluvia. E. Espiral no espacio esférico. Emigración. O estímulo do noso exilio interior que nos leva polo leste cara a Europa, polo mar cara ao éxito e a enfermidade, e sempre o eterno extrañamento do espírito. F. Fogar, fantasía, fábricas, febre e as formas do futuro, figuras do pasado, o fenómeno atmosférico da felicidade e todas as festas do mañá. G. Gráficas do granito, auga e silencio, onde transborda a alma de Gulf Stream, o xemido das gaitas e no carácter esa amable presencia da graxa. H. Historia, herbicida o olvido. A humanidade, o horror vacui e a humildade impídenos converter a historia en heroísmo. A nosa herdanza a destraza na fuxida coa sabedoría das vellas feridas, vencidos somentes por nós mesmos. I. Ironía. A arte de converter o inferno nun conto de inverno. Iota. Son oriental, rotundidade sureña. K. Kilovatios por terra sulagada. L. Loito, manchas na paisaxe, bolas negras sobre o tapete verde. M. O misterio da música doa mortos, pero o Miño vai levando ese misterio ao mar. N. Norte, noite, néboa, negro, materia poética nacional. Ñ, NH, GN, Ñ, O, oeste. Galicia atende e obedece a chamada do oeste. Ramón Otero Pedrayo. Tantos séculos de ofensas e olvido crean anticorpos no organismo dun pobo e esa continua ofensa da historia vai xerar no orgullo deste pobo apacible o destructivo oxígeno do odio, a obsesión do fracaso e da culpa. P. Poesía, patria, paixón, perigo de extinción, perdidos na nosa propia pureza da necesidade de ser un pobo. A nosa indiferencia alimentará o proceso de autoxenocidio que vivimos. Paisaxes espalladas, enfiadas entre os perfís do pasado, coa presenza dunha vegetal sensación de eternidade. Paixón e poses punk, reflexos posmodernos e altas horas nos peiraos urbanos da noite. Que? Química da dor, quinta esencia do medo. Quen ría aí ao meu carón? R. Río, o rumor da vida, a relixión das augas. Os risos xorden sempre onde reina a calma, no fondo acougo de quen coñece o risco e o domina. Rural. Corre sangue rural por estas veas, e se algunha vez a razón opón resistencia, o galego recoñécese na terra, na lenta vitalidade da arbre, na invencible resignación da erva. S. O son da soidade e o silencio. O salvaxe sarcasmo dos soños do presente e a silente atracción polo suicidio. O Sil. O Miño é o noso sangue e o Sil a súa sombra. Sereos e sombríos, finalmente trascende o sorriso astuto. T. Terra. E o tempo, o trastorno e as súas tebras, a tradición dunha triste tenrura. A terra é o principio e todo existe nela e para ela. U. Utopía. Compaxinar o desexo e a necesidade dos nosos soños. V. Vacas en vales mollados e a férrea vontade dos vellos encadeados á terra co vicio do seu fatalismo escéptico. Verde, verde e máis verde sobre outros verdes e por trás, verde. W. Whisky, noite urbana. Galicia é wagneriana ou máis ben un Wolfgang Amadeus enfermo de paisaxe soñando con Sibelius? X. 25 de xullo. Y. I. Z. Fin. Moitas grazas. Agora vamos a dar paso a Sapo Concho, tamén veciño aquí de Arteixo, todos somos hoxe veciños. Gran aficionado á cultura, que a practica intensamente, a parte da química, así que xa vos deixo con el. Sapo Concho. Bueno, a química non é unha afición, é do que como. E a cultura é o que se leva ao que me sobra do que teña que comer. Pero é o que realmente me alimenta. Eu decía Tati que ela non tuvo, non sei se o placer, sería unha maneira de decirlo, de coñecer e tratar a Lois. Eu si o coñecín e o tratei porque Lois estuvo unha tempada na cidade da que eu proveño, por decirlo de algún xeito, de Pontevedra. Foi cara. Na cidade da que eu proveño, que é Pontevedra, e ali tuve a oportunidade, eu en aquel entonces estaba, digamos que metido de hoz e coz no mundo da música, como compositor, intérprete, bueno, aquelas cosas de voces ceires que algún de vos estará por aquí que os lembrará, seguramente. E toda a súa vida me parece algo realmente extraordinario, ¿no? O increíble cúmulo de mala sorte que unha persona pode ter, donde remata. Me parece tremendo, por eso moitas veces as cousas que escribe están cargadas de esa negrura tremenda. Decía antes Antón, con moi bo criterio, que o poeta é o que fai a vida. Mira, eu teño o regalo máis fermoso que a mí me fixeron na miña vida, é un manuscrito de León Felipe, un poemario que lle dedicou a Gustavo Díaz Ordaz. Gustavo Díaz Ordaz era un escritor, poeta mexicano, que tuvo a desgracia de ser presidente de México cando se produxo a terrible, terrible matanza da plaza de Chapultepec, a plaza das Tres Culturas. E en ese momento León Felipe, que tamén era un poeta maldito, igual que Lois, escribiu unha cousa e eu me aprendín de memoria. Era moi xoven cando me regalaron, pero me pareceu maravilloso. E empeza dicindo, claro, imaginadevos este escrito, ter a sorte inmensa de telo, escrito por León Felipe de puño e letra coa súa pluma, con tachaduras e borróns, a correccións era algo. En fin, lóxicamente valoro máis co paso dos anos que cando era máis xoven, pero o sigo valorando. Dicía: "Bien se me alcanza, señor presidente, que con estos versos no se puede criticar. Pero el poeta es súbdito y ciudadano de la luz. Por eso, a veces, un poema vale tanto e incluso más que la ley". E eu quixera dedicarlle todo o tempo, pouco, non vos vou aburrir demasiado, espero. Lois nunca aburre, Lois na miña voz pode aburrir. Na miña voz pode aburrir calquera cousa. Tati quitoume unha primicia, que era que eu iba a ler un texto en prosa de Lois Pereiro, moi cortiño. É a última cousa que se ten constancia que se editou estando vivo Lois Pereiro. O sea, que ten o seu mérito, non? E recibe o curioso título de "Modesta proposición para renunciar a facer xirar a roda hidráulica dunha cíclica historia universal da infamia".